Gustaríame poder decir que me sorprende a súa resposta por carente de contido, pero o certo é que non me responde a nada do que lle plantexei. Non me falou, non me aclarou que van a facer con todos os centros que están sin o servicio de orientación e que están sendo adscritos a institutos vulnerando mesmo o marco normativo. Os departamentos de orientación, señor conselleiro, están saturados, están absolutamente saturados. Decir que hai vacantes en equipos de orientación específicos, un por cada provincia, porque hai mobilidade, cando levan anos sen cubrir algunha desas vacantes, é cando menos irresponsable. É cando menos irresponsable. Por non decir directamente que vostede fai gala dunha absoluta carencia de dignidade política para decir a verdade. Non é un problema de mobilidade, porque van moitos anos, hai algunha desas vacantes que levan anos sen cubrirse. As súas políticas, señor conselleiro, están a rachar a cadea educativa polo eslabón máis feble, que precisamente aqueles alumnos, aquelas familias que necesitan axuda. E son os que vostedes están a ganar dunha maneira máis grave. Que yo diga, explíquelo vostede, como trata o seu goberno os nenos que teñen necesidades educativas especiais. Están aquí, pais e nais, do centro Agaspra, San Francisco, que saben moi ben o escenario que lle espera o seu goberno. O saben moi ben. Por outro lado, vostede deixa o alumnado con necesidades educativas especiais a súa sorte. Deixa que as familias se teñen que buscar a vida e acudir, en moitos casos, a centros e a departamentos privados, a psicopedagogos e a psicólogos privados, para poder ter que recibir unha atención educativa. Estáis a decir a familia que a Consellería de Educación non lles pode dar unha resposta, cando en realidad é que non quere. Esa é a verdade. Recortan vostedes especialistas en orientación, pero tamén profesorado de audición e lenguaxe e pedagogía terapéutica. E un docente, cando non pode atender un alumno, que... Moitas gracias.